A maridaxe do cocido de Lalín e o viño de Monterrei afonda, pois, nun camiño que é o camiño de cultura e o camiño de turismo. Un camiño que vencella a dous concellos que, male a distancia xeográfica que os separa, teñen moitos puntos en común, como, por exemplo, estar unidos por unha das máis antigas entre as rutas xacobeas, a Vía da Prata, que ten avivado o contacto entre as dúas vilas dende tempos inmemoriais. Ou como importancia que ten o seu entroido, unha das festas máis íntimamente galegas do noso calendario. Se olles pedira que trataran de imaginar un verdadeiro entroido galego, sen os cigarróns de Verín, estou seguro de que non o conseguirían. Do mesmo xeito, dende hai máis de 40 anos resulta difícil concebir a entrada no carnaval en Galicia sen pensar nese grande evento gastronómico e cultural que é a Feira do Cocido de Lalín, declarada, como se dixo o alcalde, de interese nacional.